Ben, bueno, pois benvidos a este pleno ordinario do 27 de xuño de 2024. Antes de comezar con cada un dos puntos da orde do día, vamos a votar a inclusión do punto segundo que non se levou a comisión informativa e temos que votar a inclusión na orde do día por motivos de urxencia. Este motivo ben dado porque mañá o Día Internacional do Orgullo LGBT e creemos que era importante que viñese o tema ao pleno. Algunha puntualización, Partido Popular? Bueno, nos chamounos a atención que nos fixera unha comisión informativa de igualdade na que se nos presentara esta proposta e, de feito, vense en dictamen da comisión informativa, non sabemos moi ben por que razón non se convocou a comisión informativa para tratar este asunto, porque a data é certa e fixa. Non entendemos moi ben porque non se fixo unha convocatoria como é habitual, que si un ten intención de facer unha declaración institucional. Foi un erro administrativo noso que se nos traspapelou a declaración e non se incluiu a tempo na documentación das comisións. Foi simplemente iso. Estaba a documentación lista, pero traspapelouse, entón decidimos incluíla así. Algo máis? No, o erro durou hasta o viernes, que foi cando nos mandou a proposta ao WhatsApp. Era tontería mandalo antes, se xa íbamos a vernos o venres todos. No, todos non, ibades vos ver algúns, os que estabades na comisión. Bueno, no WhatsApp tampouco estamos todos. Bueno, non sei. Creo que se un exixe aos demais que sigan o procedimento de forma estricta, pois tamén o ten que facer, xa yo teño comentado en outras ocasións. Isto é unha data fechada, fixa, e non entendemos que se acorden o viernes de mandar unha cousa cando tuveron tempo suficiente para facer a convocatoria da comisión, que sería o normal. Por eso mismo imos a someter a votación e non ven simplemente incluído. Sometémolo a votación do pleno a inclusión. Someteno a votación porque é obrigatoriamente legal facelo así. Pero estámoslo sometendo a votación. Claro. Algo máis? Non, gracias. Partido Socialista? Nada. Muros Centrado? Ben, pois entón pasamos a votar. Votos a favor de incluir o punto na orde do día? Ben, pois queda aprobado pola unanimidade, dos membros da corporación. Pasamos entón á parte dispositiva. Primeiro, a aprobación das actas anteriores, a número 7 do pleno extraordinario do 13 de maio de 2024 e a número 8 do pleno extraordinario do 30 de maio de 2024. Enviouse unha corrección xa por correo que estaba mal aquí esta data, era o 30 e non o 13. Votámolas por separado. Hai algunha puntualización, algunha delas? No. Partido Popular, Partido No, Socialista, Muros Centrado. Pola miña parte, vamos a ver, con respecto á acta de aprobación, sorteo das mesas electorales, nada que decir. Con respecto a outra acta, volver a insistir no mismo particular. Por moito argumento ou reglamento que teñamos de administración electrónica, é obrigatorio contar cas opinións sintetizadas dos concelleiros diante dos puntos tratados na orde do día. Non teño que facer mención, competencia exclusiva que eu non podo poñer en solfa en absoluto da señora secretaria do seu facer acerca de sintetizar, pero neste caso non hai sintetización ninguna. Simplemente se di, acúdase en todo caso a acta digital o posto na grabación do pleno. Polo medio, xa acabo, rapidamente, conozco perfectamente o Real Decreto do 128 de 2018, polo que se regula os réximes xurídicos funcionales da administración local. Si acudo aquí, concretamente, remato, correndo, o artigo 3, nos últimos parágrafos do artículo 3
Apartado D. No obstante, en el supuesto que el soporte sea electrónico, será preciso que se redacte en todo caso por el secretario de la corporación extracto en papel comprensivo de los siguientes datos, y en su caso, las opiniones sintetizadas de los miembros de la corporación. Por moito que diga o regulamento electrónico, xa o legislador nese momento, ano 2018, 6 anos antes, adiantouse. É dicir, que hai que medianamente sintetizar o que dixeron os diferentes intervenientes en cada un dos puntos da orde do día. E nada máis. Graciñas. Señor Lago Álvarez, a opinión sintetizada pódese considerar tamén o sentido do voto. Non hai síntese máis clara que o sentido do voto de cada un de nós a hora do dictame. Calquera outra cousa que se poña está suxeito á subxectividade de quen transcribe. Entón, dado que temos a acta electrónica e aparece o vídeo como tal, que ten validez e forza xurídica, e documento de fe, pois témolo claramente resumido non témolo claramente exposto, tal e como se dixo no vídeo. A opinión sintetizada pódese considerar, como xa digo, o sentido do voto. Diga. Segundos nada máis. Da semántica sei aquí. Usted pode contestar o que lle dé a gana. Opinión sintetizada significa opinión escrita. Con todo o respeto canto a Secretaría do Concello aquí alá en Salamanca, casi en Algeciras, poda dicir. O sentido do voto é que non se ve, aparecemos como pimpins. Eu aparezco como un pimpín. Tanto incluso nos rogos, como nas preguntas, como nada. É dicir, non vamos a deixar nada para a historia. Eu son un apasionado da historia. Temos as actas, temos os vídeos. Os vídeos... Quen lee as actas? Os vídeos hai moita xente que os ve. As actas non a lee ninguén. As actas tamén se leen, señoría. As actas tamén se leen. É dicir, quedou sintetizada. Non quedou nada. Non quedou nada. É conveniente, vamos, medianamente, co estilo que sea, como queira, con todo o respeto e todo o cariño, todo o seu bo facer, que nos tenta a Secretaría do Concello, pois, bueno, faga mención. 6 anos antes se dixo con claridade. Pese a ser electrónico, hai que sintetizar, aínda que sean 2 liñas, porque aparecemos aquí como vamos, como os mudos. Eu non vin aquí para ser un mudo. Moitísimas gracias, perdón. Bueno, pasamos a votar entón. Votos a favor de aprobar a acta do 7 de maio? Do 13 de maio, perdón, a das mesas. A das mesas. Voto a favor. Sorteo de mesas, a do 13 de maio. Non esteño que non está. Vale. Pois, abstención. Votos a favor de aprobar a acta número 8 do pleno extraordinario do 30 de maio de 2024. Ordinario. Votos en contra. Abstencións. Ordinario, pleno ordinario. Certo, pleno ordinario. Pleno ordinario. Era o pleno ordinario do 30 de maio. Ai, o traco ese para mí se neget. Pois quedan as 2 actas aprobadas pola maioría absoluta do pleno. Entón, segundo punto, proposta de declaración institucional con motivo do Día Internacional do Orgullo LGBT do 28 de xuño de 2024. Voulle dar a palabra a concelleira Maruxa Martínez, concelleira de Igualdade. Ben, antes de nada, dado que o señor Lago Álvarez presentou unha emenda á totalidade da moción proposta polo grupo de goberno, consideramos facer unha reformulación da proposta do grupo de goberno, coller o texto da exposición de motivos da declaración feita pola Deputación da Coruña e facer un mix entre os acordos da moción do grupo de goberno, os acordos da Deputación da Coruña, máis 3,5 dos que presentou o señor concelleiro Lago Álvarez. Antes de nada, paso vos a proposta para a poidades ver e despois paso a defenderla. Sí, sí, paso.
Bueno. ¿Queredes outro por aí? Maruxa, lees a proposta, o que se fai como proposta conxunta? Sí. Proposta de declaración institucional con motivo do Día Internacional do Orgullo LGBT 28 de xuño de 2024. Este 28 de xuño conmemoramos o Día do Orgullo LGBT e recordamos a revolta de Stonewall de 1969 en Nova York, na que anos de loita e reivindicación a prol dos dereitos das persoas LGBT se traduciron en resistencia á discriminación policial, o que marcou o que se considera o inicio do movemento na defensa dos dereitos das persoas LGBT. Un ano despois, a primeira marcha do orgullo percorría as rúas que foran testemunhas deste acto de liberación. Era o 28 de xuño de 1970. Noutros países do mundo, o movemento na defensa das persoas, dos dereitos das persoas LGBT xurdira e consolidárase xa antes dos disturbios de Stonewall, mais esa conmemoración é o nexo de unión para unhas mobilizacións que se realizan en distintas latitudes. Desde entón, a loita polos dereitos das persoas LGBT sumou apoios e logros dende o punto de vista social e legislativo, que fan que o percorrido dese aquel 28 de xuño de 1970 estea cheo de conquistas e avances para as persoas LGBT e, por extensión, para o conxunto da sociedade. Con todo, o camiño que nos trae ata aquí non estivo nin está libre de obstáculos. Sabemos que segue habendo unha parte da sociedade que nos nega o dereito a vivir libres e iguais, e que anela os tempos en que non se permitía ser quen somos, os que se nos negaban, os dereitos e as liberdades de hoxe que hoxe temos, que imos construindo colectivamente. Nesa construcción ten especial valor ollar a Galiza e recoñecer os fitos e as pegadas dunha disidencia sexual que se teceu xunto cos nosos trazados urbanos e rurais como o noso, onde moitos colectivos levan décadas sendo concellos de acollida, ademais do forno en que se xestaron moitas das reivindicacións transformadoras que aconteceron os dereitos dos que gozamos hoxe. Nese sentido, precisamos coñecer o que aconteceu e rescatar aquelas historias de discriminación, de resistencia, de solidariedade e de loita colectiva para comprender que somos unha sociedade diversa, con concellos diversos. Porque a memoria dos que viñeron por trás e das súas pegadas é unha ferramenta necesaria para avanzar na igualdade e nos valores cívicos. Vemos con preocupación como nos últimos anos se produciu un incremento nas agresións LGBTfóbicas, verbais e físicas, que son a máxima representación da discriminación que sobren as persoas LGBT e que mostran que fica moitísimo traballo por facer para garantir o dereito a vivir de forma libre e igual independentemente da identidade de xénero ou orientación sexual. Por iso, é necesario que desde o ámbito das administracións públicas se destinen recursos materiais, económicos e persoais que garantan que traballamos de forma transversal nos ámbitos de prevención de todo tipo de discriminacións, de atención e asesoramento ás persoas que o necesiten e de intervención social, xurídica e policial coordinada para erradicar todo tipo de violencias. Aínda queda moito traballo por facer. Neste 28 de xuño reivindicamos como unha comunidade social orgullosa, diversa e segura para que todas as persoas poidamos ser libres en todos os ámbitos das nosas vidas, onde todas as persoas que viven, traballan, estudan ou nos visitan sintan tamén que todos e cada un dos concellos son lugares onde poder ser quen queramos ser sen ningún tipo de limitación. Por todo exposto, o Concello de Muros manifesta o seu compromiso coa defensa e reivindicación das persoas dos dereitos das persoas LGBT e coa erradicación de todas as formas de discriminación. E por iso acorda 1. Manifestar o firme compromiso coa defensa e reivindicación dos dereitos das persoas LGBT e coa erradicación de todas as formas de discriminación, así como expresar o noso compromiso co principio de universalidade dos dereitos humanos e rexeitamos calquera apelación a valores ideolóxicos, culturais, tradicionais ou religiosos para xustificar calquer tipo de discriminación. 2. Reafirmar a necesidade da celebración do orgullo LGBT como ferramenta imprescindible para acadar a igualdade real. 3. Apoiar as mobilizacións convocadas polo movemento LGBT o 28 de xuño, Día do Orgullo LGBT. 4. Avanzar na formación interna nos protocolos e formularios para garantir un acceso igualitario e libre de discriminacións aos servicios públicos das institucións municipais para todas as persoas.
5. Garantir unha perspectiva transversal a todas as áreas de goberno dos dereitos das persoas LGBT. 6. Actualizar os protocolos fronte ao acoso, engadindo, segundo a legislación vixente, o acoso por razón de orientación sexual, identidade e expresión de xénero. 7. Recoñecer a contribución, o traballo e o esforzo que realizaron e que continúan realizando as organizacións do terceiro sector, que traballan a prol da igualdade, en defensa dos dereitos humanos e na promoción e protección dos dereitos fundamentais das persoas LGBT. 8. Ratificar a necesidade de investir en políticas en favor da diversidade sexual e a non discriminación das persoas pola súa orientación sexual ou identidade de xénero a través do desenvolvemento de programas e proxectos de atención, información, formación, sensibilización e concienciación que fan do noso Concello un espazo seguro para a diversidade sexual en todas as súas manifestacións. 9. Afirmar que non son posibles as políticas de igualdade sen os concellos e reivindicamos a necesidade de dotar as entidades locais de financiamento suficiente para levar a cabo as competencias nesta materia que nos permitan asegurar a implantación adecuada de todas as iniciativas necesarias para garantir a igualdade efectiva das persoas. Esta é a proposta que traemos mesturándoas todas. Tamén puntualizar que no caso da proposta de emenda á totalidade do concelleiro Lago Álvarez que está moi ben, copiar unha declaración da Federación Española de Municipios e Provincias do ano 2019. O problema que teñen os outros puntos é que hai algúns que xa están feitos, como por exemplo o punto 4 que vostede trae, o da política europea, que se aprobou xustamente o ano seguinte desta declaración institucional, a Unión de Igualdade, Estrategia para a Igualdade das Persoas LGBTIQ durante os anos 2020 e 2025. Claro, como é anterior, obviamente non se recolle na súa moción. Despois, o punto primeiro e o punto terceiro xa están enmarcados na nosa proposta e, polo tanto, sería un pouco redundante e os demais sí que os temos recollidos. A nosa intención é que isto sexa unha declaración institucional, polo tanto, necesita a votación unánime de toda a corporación, polo tanto, traemos esta proposta de consenso, xa que se aprobou na Deputación da Coruña, pois non creo que ninguén teña ningún tipo de problema, nen canto a exposición dos motivos. Podemos debatir ou non se esos son os puntos que queremos ter na nosa declaración. Polo momento, nada máis. Partido Popular? Bueno, eu propoñía que sea o señor Lago Álvarez, xa que el foi o que presentou a moción de sustitución, o que exprese ou non a súa conformidade con este documento, porque ao final non ten nada que ver co que nos mandástedes e tampouco co que mandou el. Entonces, entendo que si el considera a súa emenda incluída aí e lle parece ben, nos non teríamos ningún problema en debatila e votala, pero creo que debe ser el, xa que foi o que presentou unha alternativa, quen opine, como se suele facer en este pleno, cando unha presenta unha emenda a unha moción, se lle deixa a persoa que presenta a emenda defendela ou comentar o que considere, antes de nada. Sí, aquí temos dúas opcións, que é ou votar a emenda de sustitución do concelleiro Lago Álvarez ou que pode expoñela no seu turno sen ningún problema, ou se lle queren ceder o turno para que expoña antes, tampouco hai ningún tipo de problema. A idea foi precisamente buscar o consenso xuntando as achegas deste grupo coas achegas do grupo de goberno e aproveitamos tamén e collémolo da Diputación pois precisamente por eso, buscando consenso, porque nos parecía que podía incluso ser máis amplio e nutriz. Señor Lago Álvarez, vostede quer continuar adiante coa súa emenda ou... Continúo adiante coa miña emenda e pido por favor que se manifeste o Grupo Socialista. Ben, entón quere continuar coa súa emenda, quer facer a emenda a totalidade da súa moción. Bueno, se era unha emenda a totalidade,
quere continuar adiante coa emenda á totalidade en lugar desta proposta de consenso. Apelo ao artículo 97, no seu momento cando me toque, o artículo 97 do ROF, e no seu momento cando me toque direi o que teño que decir, se estou, non estou, ou hasta onde se pode chegar. De acordo, Partido Socialista. Bueno, nós non estamos en contra para nada de recoñecer e de festexar o Día do Orgullo, como ben dixo a voceira do Partido Popular, é o día 28, coincide que temos pleno e que temos pleno cercano, e efectivamente se fixo unha declaración institucional polo departamento que lle correspondía. A declaración institucional que se fixo, nós creemos, e así o dixemos cando falamos dela, que recollía todos os puntos que na actualidade no ano 2024 que debería recoller, o sea, o manifestar, a declaración institucional non facía máis que manifestar o sentir eu creo que debería ser de todo o pobo, como así o manifesta tamén a Diputación da Coruña, e así se fixo unha lei de igualdade para que todo o mundo tuéramos as mesmas oportunidades, que non estamos falando máis que de outra cousa que de ter a mesma oportunidade, e que non sexamos discriminados por ningún tipo de cousa, e menos que por razón de sexo, religión ou creencias ou de forma política. Entonces, cando a vista da declaración institucional, que estábamos de acordo con ela, e a vista da moción presentada polo señor Lago Álvarez, nós tamén fomos da opinión de que sería interesante recoller desde logo non solamente a dela, se houbera do Partido Popular tamén, o sea, a opinión de todo o mundo, e facer unha recolección donde pudéramos ter aquí en riba da mesa a opinión de todos os grupos políticos, que foi o que intentaron desde o departamento recoller, e, como ben dixo a nosa compañeira, salvando as cousas repetitivas que xa están aprobadas e que non ten sentido volver a dicilas outra vez. Nós estamos de acordo ca nova proposta, con mix que se fixo para poder dar cabida á opinión de todos os grupos políticos. O Partido Popular di que ellos que non van a opinar hasta que opine o señor Lago Álvarez, non entendo. Pero claro, nós desde o Partido Socialista temos ideas propias e opinamos independentemente do que opine o señor Lago Álvarez. E eu creo que é unha boa oportunidade, xa que desde o grupo de goberno se acordou e se aceptou a emenda do señor Lago Álvarez, porque non foi de outra maneira, está recollida aquí. Non é o que dixo o Partido Popular, que isto é unha cosa totalmente distinta o que se presentou primeiro e o que presentou vostede. Non, isto é un compendio das dúas, ni máis ni menos, non se quiso cambiar absolutamente nada. Quiso se recoller o sentir de todo dos participantes no pleno. Eu creo que non ten ningún problema, e supoño que a compañeira que fixo a declaración institucional, se hai algún engadido máis que podemos debater, e ao mellor metelo na declaración. Rematou? Sí. Señor Lago Álvarez. Gracias, señoría. Vamos a ver. Unha primeira proposta de declaración institucional é unha emenda de adición, modificación que eu presento. Do que leo da segunda proposta que ustedes fan, efectivamente, se recollen parte do que eu enuncio. Non é pecado ningún, non pode considerarse un pecado. É dicir, eu non vin a inventar nada. Me tomei da Federación Española de Municipios e Provincias, onde están representados todos os partidos habidos por haber ou que chegaron a ter representación, de recoller o texto e adaptalo a unha situación local. Do 2019, que é o problema. Non, o problema non é que desgraciadamente o problema é que isto, ainda que sea 2019, estamos en 2024, dentro de tantos e tantos e tantos, desgraciadamente teremos que volver a insistir nisso. Eu espero que non. Eu tamén espero que non. Fago votos para que sea que non. Pero desgraciadamente non por ser anterior do 2019, que non é precisamente 2019, deronlle mala información. Pero é igual. Pero eu
é dicir, manso e humilde de corazón non o nego, nin o neguei esta mañán, que é da Federación Española de Municipios e Provincias, é dicir, que non me veño a inventar nada novo, ainda que eu, por min, podría argumentar con amplio e demais. O que usted ahora mismo tal, pois xa é máis levadeiro, porque eu tiro en frase de un abogado vello de Muros, o papel é non sei que, se queres conocer hasta que lo has de ver, dir, fago así, miro de lado, miro por todas partes, é dicir, non é solamente o que se lee de maneira, sacas un pouco de volume, porque estou un pouco atronado, sacan un pouco de volume, home. A ver, así, se me escoita? Se me escoita? Nos escoitámoslo perfectamente. Pero é que teño me atronase hoxe, bueno, fai 20 días que non tomei o meu gin tonic de régimen, pero bueno, bien, sin alcohol, perdón. Bueno, todo isto é conciliable, e máis conciliable sería, a vista a parte dos anos de 2019, vos dicir, Manolo de América, pois si, tes razón, e agradecido porque escribas e nos axudes a conciliar este particular. Así de claro. E algunha vez, estou seguro, e o tempo pasará, e os paxariños os non estarán vendo, que me daredes a razón en algunha cousa. Algunha vez. En consecuencia, non me parece mal a moción refundida, hai algunha frase, algunhas líneas que son as que están aquí, etc. Pero isto hai que leelo e releelo, vai un pouquiño máis alá. O da Federación Española, ainda que teña 2 anos que sea, pois está desgraciadamente ao día e desgraciadamente dentro de anos seguirá estando ao día. Para unha declaración institucional o que eu poda propoñer é perfectamente válido. Isto tamén non é. E por unha vez queremos ser todos, pois isto vale perfectamente. Faltalle algo aquí, nos minutos que lle poden dedicar, investir en políticas en tema tal, dicir que os concellos dotar as entidades locales de financiamento, porque fan falta, non é... O money, en alguma parte, pois fai falta. Está recollido a necesidade. Non é un problema de otorgar competencias, sin otorgar capacidade de desenvolverse económicamente. Vamos, é así. Bien, primeira intervención miña e paso. Señor Lago Álvarez, entón, quere continuar adiante coa enmenda? Continúo coa enmenda. Ben, entón vamos a votar a enmenda, vale? A enmenda é de sustitución? É unha enmenda de sustitución. Bueno, votos a favor da enmenda de sustitución do señor Lago Álvarez. Servidor. Votos en contra da enmenda de sustitución do señor Lago Álvarez. Queda rexeitada a enmenda de sustitución. Juan, dá un poquinho de volumen. Ben. Entón, agora pasamos a debatir o fondo da moción. Entendo, dende o grupo de goberno, continuamos adiante ainda así co mix refundido, digamos, coa moción na que se recollen os puntos que presentou o señor Lago Álvarez. Entón, a moción que se debate é a que se presentou agora, non é aquela primeira, vale? Entonces, entendo que sustitúen a súa moción inicial por esta. Sí. Se entendín ben, esta é unha moción que se aprobou por unanimidade na Diputación. Esta moción O texto. pasaron o noso texto directamente O texto da da Diputación exposición de motivos. e engadimos os puntos do señor Lago Álvarez. Bueno, está claro que a conciliación non é o voso. Despois de equivocarvos na data e de mandar unha proposta, ahora traedes outra, e ademais con unha crítica que, bueno, demostra que aprendeu algo, señora Martínez, porque vostedes mesmos fai non tanto tempo presentaron unha moción na que pedían a creación dun observatorio que xa existía, o sea, que tampouco non é, creo que non é o ánimo no que se ten que debater unha proposta de declaración institucional o que vostede está mostrando. A verdade é que a nós
a impresión que temos é que, bueno, a única vontade que vai aquí pois é a súa, que é a que ten que ir, mandan unha proposta por WhatsApp, ahora presentan outra, pois, bueno, non parece que lle importa máis ben pouco o que aquí se decida, non? Isto todo sona máis ben a que, bueno, se encontraron con unha revolución polo cartel de Muros en Festas e entonces, bueno, intentaron, pois, non sei que, facer non sei que, a verdad. Aquí creo que ninguén ten nada contra que se celebre o Día do Orgullo e que o Concello e o equipo de goberno pois organicen os actos que consideren adecuados e necesarios e que vai e que participe quen quira, creo que ninguén ten nada contra eso, que tampouco creo que ninguén ten nada para que se celebren pois a festividade de San Pedro, unha festa que sempre se celebrou, coas tradicionais verbenas e fogos tamén para que vaya quen quira e que lle apeteza e misturar as dúas celebracións, pois un Muros en Festas, pois parece algo, bueno, máis ben intencionado para crear unha polémica totalmente artificial para que tapar pois a ineptitude da concelleira de festexos, que non foi capaz de facer un cartel das festas de San Pedro e tuvo que facer aí un mes. Nós, en calquera caso, bueno, pois defendemos e traballamos por unha sociedade diversa e respetuosa, parecennos ben as dúas mocións, se se van, bueno, entendo que a de Manolo, pois que xa non rexeitaron que se vote, pero, bueno, votaríamos a favor, porque nos parece ben, incluso, pois, a exposición de motivos, quizás sexa máis acertada. Tamén quería aproveitar, por se non os coñece, pois dicirlle a concelleira que xa están publicados desde o 15 de maio os decálogos, 3 en particular, vale, pola igualdade que se publicaron e se aprobaron polo Observatorio Galego contra a Discriminación. Entonces, bueno, pedíamoslle que, como se trata, pois de crear e facilitar, promover espazos inclusivos e respetuosos, pois que o difundan tamén, porque creemos que é un elemento, bueno, interesante para chegar a determinadas personas. Rematou? Sí, gracias. Partido Socialista. Bueno, eu creo que ahora estamos debatindo esta moción, non? A moción está cos engadidos que bien, porque aquí ahora parece que a representante do Partido Popular está en outro pleno distinto. Creo que está usted nun pleno e nós en outro. Porque o señor Lago Álvarez mostrou a súa conformidade dicindo que estaba de acordo en que se engadiran parte da súa... E usted di, non tiene nada que ver. El dixo que sí, que estaba de acordo, que non está de acordo, e que non se lle engadiu a totalidade que quería facer el. El quería facer un cambio completo. Entonces, nós, lóxicamente, dixemos que non, porque nós fixemos unha declaración institucional e creemos que, tal e como dixo a alcaldesa, a maior parte do texto é copiado da Diputación da Coruña e foi o que tenemos aquí, que foi aprobado por consenso por todos os diputados. Bien, a raíz deso, a maiores, engadimos parte da moción do señor Álvarez. Usted di, no, es que isto non tiene nada que ver. Está en outro pleno, o sea, non leu un papel, non leu siquiera unha línea para ver que o que se engadiu aquí é o mismo que dixo que o di o señor... Igualita, a exposición de motivos. E despois, sigue usted ou sigo yo? Sigue usted? Non, sigo yo. Continúe, señora González. Vale, entón, despois empeza a falar das festas, que aquí non falamos das festas, aquí estamos falando dos dereitos e que ao final de todo, despois de mezclar allos e cebolas, acaba dicindo que está de acordo coa moción, que nos alegramos de que este de acordo. E se non o sabe, cando teña 5 minutiños e a lea, vai a ver que é parte da que trae o grupo de goberno e parte da que trae o señor Lago Álvarez. Cando teña 5 minutos e a lea. Entón, cando poda, rectifica. E se anuncia o seu voto a favor, pois estamos todos moi contentos, porque tamén votamos en falta a súa aportación, que tamén puderon facer unha aportación a este. Falo eu, falo usted, a ver. Hablas tú, habla mamá.
que tamén puderon facer unha aportación a esta declaración institucional e na fixeron, e ne fixeron nin a leeron, agora siquera. Bueno, pois nós estamos contentos de que vayan a votar a favor esta declaración institucional e a ver se conseguimos entre todos sacar adiante e que como tal e que non se cumplan os presaxios que di o señor Lago Álvarez de que dentro de non sei cantos anos vamos a estar igual ou peor. Nós, e desde logo, desde o Grupo Socialista, creemos que vamos a estar moito mellor e, dende logo, desde antes de aprobar a lei hasta ahora, os cambios foron importantes. E non son abondos, creemos que teñen que seguir habendo cambios importantes e que sea unha cousa, como é ahora mismo, normalizada. E non creer que dentro de 4 anos vamos a estar peor, como di o señor Lago Álvarez. Nada máis. Rematou. Señor Lago Álvarez, debatimos a moción, vale? Gracias, presidenta. Mire, as cousas facelas non solamente ben, senón o mellor que se poda. O texto que se trae a pleno, foi este texto original, o que nos enviou no seu momento. Agora aparece outro texto, quen argumentou, que me parece estupendamente que argumente e defenda, ten que dicir, eu tamén presento unha emenda de sustitución, modificación. Dicir, porque o que había que tratar ahora mismo era, concretamente, non a segunda que veu en ler, senón esta. As cousas facelas ben, dentro de lei, dentro do sentido común, que é o propio. Bien, brevemente, tal vez a ustedes lle espante, non me extraña que lle espante, que eu empezo falando da Federación Española de Municipios e Provincias, falar da Constitución Española, unha vez e outra, e igual lle dá repelús a Constitución Española, pero que non nos dé repelús, porque gracias a esa Constitución Española hoxe podemos estar aquí sentados representando os nosos veciños. Mire, acerca de que se inclueu ou non inclueu, que está moi ben, eu agradezco, que me di usted que eu dixo que vamos estar peor, eu non dixen en ningún caso que vamos estar peor dentro dos anos que sean. Dixo que desgraciadamente tendremos que seguir insistindo, non peor, non poña na miña boca o que eu non digo, non diga como dixo algunha vez algún secretario do ayuntamiento nos anos 80, non lo dijiste pero lo pensaste, nin o pensei, Dios me libre, nin o pensei, nin se me ocurre. Ojalá todos os problemas relacionados con este colectivo se solucionaran ou estuveran solucionados xa, inmediatamente. Pero desgraciadamente a sociedade, diferentes formas de pensamento, diferentes formas de andar, de acontecer, pensa o que pensa e reflexiona o que reflexiona. Por iso hai un modelo importante, algo que facer, que é ler moito a uns, a outros e a outros, e comparar, e igual se encontran con certas cousas que lle poden facer cambiar de opinión a quen pense de contrario contra estes colectivos. Pouco máis que decir. É dicir, eu concretamente non pedín ninguna cousa rara, por moito que me diga que era de Diputación. Vamos a ver, eu esta emenda dinlle conta no WhatsApp dos portavoces, dinlle conta o día 24 ás 5 da tarde. Vale, 24 non, pero día 24, día 25, 26, tempo abondo para habernos enviado esta sustitución a esto. Con toda a voluntad do mundo. Dicir, para min o sencillo de todo sería, eu non lle dou conta, nin lle dixo nada, que van tirando, etc. Poñerse a reflexionar, co que me gusta a min, al papel e a non sei que, si quieres conocer, hasta non sei que, le has de ver por todas partes. Non asimilo inmediatamente, non asimilo. Consecuencia, pouco máis que decir. Eu me manteño no criterio de dicir que o que debían ustedes facer por unha vez. Pois é dicir, Manolo, isto está encaminhado e podemos aceptalo e tumbatalo e votamos isto e votámoslo todos contentos e felices. De contrario, pois estamos no que estamos. Gracias, presidenta. Ben, señora Martínez Romaní.
Señor Lago Álvarez, o problema non é que vostede nombre ou non nombre a Constitución, que podemos debatir se estamos ou non de acordo como partido. O problema é que na súa exposición de motivos non se fala en ningún momento do que dá lugar a conmemorar o día 28 como o Día Internacional do Orgullo LGBT. Ese é o verdadeiro problema. É dicir, obviamente os feitos son os feitos, e para algo estudei historia e sei que o feito é un feito. Entón, que eso se producira en anos similares non é o que conmemora ese día internacionalmente, non só no Estado español. Polo tanto, que non se recolla en ningún lado o que aconteceu nos Estados Unidos é un erro. Despois, o que pasou aquí, tanto dentro da Constitución, aprobándose a propia Constitución, derrogando a lei de vagos e maleantes e demais. Está moi ben recollelo, o que pasa é que nos quedaríamos curtos. Habería que nombrar todos os avances que fixo a Galiza nese sentido a nivel legislativo, que non é por desmerecer, ou sea, non deberíamos de desmerecer, porque en canto a dentro do Estado español somos os máis avanzados a nivel de dereitos, polo menos os pioneiros, eso sí. Despois, obviamente, do que está o papel o feito, nada ten que ver. Damos datos. A nivel do Estado español, a Federación Española de Lesbianas, Gays, Transexuales, Bisexuales, Intersexuais e demais elaboran un informe anual. Nos últimos 5 anos, 350.000 persoas sufriron agresións por LGBTfobia. E iso é do que hai que falar aquí. Non de falar de si a Constitución, que si as festas, que si o cartal, que si demais. Agrédennos, mátannos. Non sei, restarlle importancia xa me parece bastante increíble, pero bueno. Independentemente diso, nos acordos que vostede propón están recollidos. Uns explícitamente, tal e como trouxo, cambiando unha palabra, redactando, e outros que están incluídos nos que nos atraemos. Se isto non serve para ter un consenso, eu xa non sei que fai falta. Nada máis. Rematou. Partido Popular? Nada, seguimos pensando, insistimos no mesmo. O ánimo de buscar un acordo brilla pola súa ausencia. A señora González pois divaga como é habitual e digo que ela escoita o que di a xente, pero bueno, eso xa estamos afeitos. E nada máis, insistir en que nós sempre en estes temas tratamos de ceder e buscar un acordo unánime porque entendemos que é o mellor para todos, pero esta non é maneira de facer as cousas se realmente ese é o ánimo co que traballamos, desde logo que non. Rematou? Sí, gracias. Partido Socialista? Volvo a repetir que efectivamente non sei se está ben, se o tiñamos que traer por partes dicindo que íbamos a facer un engadido, se non, iso non o sei, que a mí pareceme que bueno, que é un acto de arranxar as cousas sin darlle demasiadas voltas. E volvo a repetir, e xo decía Mafalda, señora representante del Partido Popular, si usted no lee, tiene que creer lo que le dicen. Lea, por favor. Nada más. Señor Lago Álvarez. Se me está acordando unha frase ahora mismo moi latina que di ex ore veritas parabulum, que é o que ustedes me dá a impresión de que decir, a verdade en boca dos nenos, etc, etc, etc. Bien, non é o caso concreto, non é o caso de nenos. Agradezcolle a súa intervención, agradezcolle que me recorde o que xa conozco, de agresións, de matanzas, de unha cousa, de outra. E agradezco que me recorde, aínda que xa eu conozco desos todos os cuartos reglados. Son un consumidor de lectura, son un consumidor de prensa, estou perfectamente informado do que está pasando en todos os corrunchos por un lado e por outro. Pedía outra cousa, é dicir, bien, é dicir que o que eu estou aquí anunciando, usted di que non se recolle o que pasou en USA.
había que recoller moitísimo antes o que pasou en USA, porque aínda os Estados Unidos son casi dos últimos países que están contribuindo a evitar as diferencias de xénero. Sabemos cando, en que momento eles se fixeron, aínda hoxe as diferencias raciales son impresionantes. É dicir, que non me vale de exemplo para este tema, non me vale de exemplo os Estados Unidos. Mire, continúo. Dicir, a fórmula máis sencilla, eu creo, a vista escoitados un pouco a todos, sería de aprobar a proposta de modificación que eu estou facendo. De outra maneira, eu simplemente me vou abster. E me quedo co que me teño que quedar con isto, pese o que pese, me quedo con este que ven dar no que ustedes din unha vez e outra vez. Pois estupendamente. Me quedo ca conciencia moi, pero moi tranquila. Ninguén, igual, alguén, a nivel de aquí ou de lá, de cara non mo din, os anos que teño, vamos, que me chamen homófobo, isto, aquelo outro. Na cara non mo din. E se mo din por escrito, o segundo piso rapidamente. De homófobo, nada de nada. Nada, todo o contrario. Ao longo dos meu andar teño dado múltiples mostras de esos temas. Non vai con ustedes, non me entendan mal. Se é o caso, non me entenda mal. Gracias, alcaldesa, se usted quer, pois pode, pola miña parte, proceder poñer o asunto a votación. Señora Martínez Romaní, fecho turno de exposición. Nada, é unha pena que non saia adiante unha proposta de declaración institucional por emperrar en querer falar da Constitución, pois moi ben. Señor Lago Álvarez, obviamente Estados Unidos non é exemplo de nada, sabémolo todas e todos. O problema é que os disturbios que se conmemoran e polo cal se colle o feito pasou ali. É como se agora polo 11S dicimos que como son malos, racistas e demais, pois non conmemoramos o 11S. Pois pareceme estupendo e maravilloso. Nada máis que engadir. Ben, pasamos a votar. Votos a favor da aprobación da declaración institucional? Abstencións? Ben, pois, dada a doctrina do Tribunal Supremo, chega a maioría simple para dar por aprobada unha declaración institucional. Cuestión de orden. Señor Lago Álvarez, é a doutrina do Tribunal Supremo en sentencia do 23 de abril de 2008. Despois de todo o que divagaron aquí sobre o procedimento administrativo, direille que a declaración institucional non é necesaria que veña previo dictame da comisión informativa. Aínda así, nós enviámola antes por cortesía e porque creemos que o que se buscaba era o consenso. Podo intervir, pedir unha cuestión de orden? Espere a que remateu, por favor. Ben, como digo, nós enviamos a proposta por cortesía e máis porque buscábamos o consenso. Da mesma forma, incluíronse os puntos que presentaba o señor Lago Álvarez porque creemos que unha declaración institucional debe recoller o sentir de todos. E como buscamos precisamente o sentir maioritario, así se fixo. Aínda así, a nós de verdade que nos apena moito que non poida ser aprobada por unanimidade, pero a aprobación da declaración institucional chega coa maioría simple, e neste caso non é que teña maioría simple, é que ten maioría absoluta do Pleno da Corporación. Ben, señor Lago Álvarez, deixe-lle intervir. De forma rápida tal, está usted facendo unha apelación á sentencia do Tribunal Supremo completamente falsa. Porque en esa sentencia o Tribunal Supremo o que está definindo o que é unha moción do que é unha declaración institucional. E di perfectamente unha cousa e outra cousa. Se isto fora unha moción, que non é unha moción, non foi presentada como unha moción, sería perfectamente válido que a maioría que fora pois aprobase a moción. Pero como é unha declaración institucional, o Tribunal Supremo di nones de nones. É como moito, mire para mí, menciona o artículo 47 do ROF, para decir se é unha moción ou non. Artículo 47 del ROF. Teñolle aquí a lei, se a quer. Teñolle aquí a lei.
Así de claro. Procedamos, non pasa nada. Ben, queda aprobado, dixemos. Pasamos ao punto terceiro, mocións de urxencia. Hai mocións de urxencia? El 30 de maio, non. Señor Lago Álvarez, ten algunha moción de urxencia? Non, non teño, non. Entón, pasamos a dar parte de control dos órganos de goberno, fiscalización da xestión dos órganos municipais de goberno. Bien. Punto cuarto, damos conta das resolucións de alcaldía número 482/2024 do 13 de maio de 2024 ata número 611/2024 do 31 de maio de 2024 e das xuntas de goberno número 9 do 8 de maio, número 10 do 16 de maio e número 11 do 29 de maio e das resolucións contrarias aos reparos formulados pola intervención municipal. Ben, rogos e preguntas. Temos aquí primeiro o Partido Popular, as preguntas que quedaron sen responder do pleno anterior. Pregunta cantos e cales informes fixo a asistencia xurídica. O traballo dunha asesoría xurídica non consiste única e exclusivamente na elaboración de informes como que no seu momento aquí se trouxo, senón que podemos citar, ademais, a elaboración de borradores de bases, de procesos de contratación, subvencións ou temas urbanísticos, así como o seu propio nome indica, asesoramento en materia de todos os conflictos laborais que deixaron vostedes colgando cando marcharon. Pregunta tamén pola modificación na obra de saneamento. Non me vai a contestar. Sí, xa lle contestei. Que a asesoría xurídica fixo temes cousas. Que fixeron outras cousas, pero os informes que fixeron non me vai a contestar. Son informes internos. Pregunta pola modificación na obra de saneamento do marxa esquerda, na obra da marxa esquerda de Serres. Con respecto aos cambios neste proxecto, simplemente o que fixo foi incluirse o detalle do cruzamento das conexións da tubaxe de saneamento coa canalización de saneamento situada na estrada AC550. Isto realizouse a petición precisamente de Estradas, que pediu un detalle maior no plano para poder autorizar ou non a realización destas obras, que xa chegaron a autorizar. O Partido Muros Centrado pregunta se dispón do permiso de portos o Concello para poder acotar o aparcamento na zona portuaria. Sí. Pregunta se a obra de Trión xa está conectada ao saneamento. En Trión, nos últimos meses, fixéronse distintas actuacións de conexión ao saneamento. E, evidentemente, sí que están conectadas. E pregunta pola factura dos guantes de nitrilo. E tomei o detalle de traerlle a copia. Esta factura reflexa, é verdad, que é unha cantidade elevada, porque son 10.711,22 euros, e reflexa a compra de 2.200 caixas de 100 guantes de talla S e 2.150 caixas de 100 guantes da talla M, a un prezo sen IVE de 2,35 euros cada caixa. Con un IVE, se lle poñemos o IVE, son 2,46 euros cada caixa de 100 guantes. Máis barato que eso é moi difícil a día de hoxe atopar un proveedor. De feito, o prezo medio que se está atopando andan entre os 3-4 euros e dai para arriba. De todas formas, deixolle aquí unha copia que non hai problema ningún. Pon, vostede leu caixa de 100 unidades de guantes de nitrilo e aquí ten as unidades 2.200 e 2.150. Vale. Robos e preguntas para este pleno. Partido Popular? Bueno, nos pedimos unha copia da acta da sesión da Comisión Informativa do pasado día 21, solicitude que reiteramos aquí, posto que non recibimos contestación ao noso escrito, nin tampouco a documentación. No pleno pasado fixemos un rogo que se fixeran públicos os horarios de atención dos membros do equipo de goberno, porque se recibíramos moitas queixas dos veciños, os que non se atende, seguimos recibindo esas queixas e, bueno, pues, como o rogo non funcionou, preguntámoslle directamente cal é o horario de traballo e atención da señora alcaldesa, da tenente alcalde, da concelleira de festexos, do concelleiro de personal e do concelleiro de deportes. Mire, haberá 2 anos. Fixenlle esa pregunta por 2 dos seus concelleiros e ainda estou esperando a día de hoxe que me responda. De todas formas, direille que esta alcaldesa ten un horario de atención ao público martes e venres con cita previa. Esas citas danas directamente
dende a oficina de rexistro na porta da alcaldía, se eu non estou, podenlle dar cita previa. Aínda así, intento atender a todo o mundo. Non é nin a primeira nin a última vez que atendo xente que chega pola porta sen cita previa, porque nese momento estou libre. Ainda así, insisto, eu estou libre ou intento facer un momento. Ainda así, insisto, quen queira e quen quira asegurarse de que o vou poder atender, o mellor que pode facer é chamar por teléfono para asegurarse. Ou vostede vai ao médico ou a donde faga falta a ver se atenden, a ver se pedimos cita, verdad? Porque hai veces que non estamos... Isto non é unha administración sanitaria, é unha administración pública. É unha administración pública, sí. Sanitaria tamén é pública. Sí. Dígame, díxeme o martes e venres, señora? Mire, os martes e venres, de 11 a 1, danlle cita. Pero hai que pedir cita. Esas citas danas directamente na porta, sen preguntarme a min. Teñen elas xa o rexistro e eu eses días xa os teño perfectamente separados para atención ao público. Tamén lle digo, agora mesmo creo que xa teño as citas cubertas ata o Carme. Ata o día do Carme, máis ou menos, xa están todas as citas cubertas. E ainda así, pouca xente marchou sen que atendese. Moi pouca xente. Agora, se ves, estou nunha reunión, non vou deixar a quen estou atendendo e que veu con cita por alguén que ven sen cita. Pareceme o máis lóxico, non? Hai xente que está agardando porque se atenda e non llevamos a quitalo un momento. Ainda así, en que horario estaban os seus concelleiros? Porque aquí ainda non contestou daquela. E hai moitos que bien que había que non aparecía. Estamos preguntando por como organiza vostede o seu traballo. Estamos preguntando cal é o horario de traballo e de atención. O horario de traballo, 24/7, 365 días. E o dos demais tamén. E o dos demais tamén. Eu podo lle dicir que... Podo contestar, non? Sí, claro que podes. Bueno, todos os días das semanas. Se me equivoco, corrígeme. Se o hacen a falar comigo e non falar comigo, eu non sei. O sea, hasta se non dan o teléfono, falei con todo o mundo. O sea, se me confundo, corrígeme, non sei. Eu estou todos os días. Estás todos os días? Todos os días. Moi ben. E vostede mesma nos ten visto sair daqui ás 4 e 4:30 da tarde, porque nos cruzamos veces abondas aquí no paseo cando chega vostede e marchamos nós. E ainda así... Sí, pero non é para min, é para xente como... Vale, pero eu xa sei como... A que horario estou? Como teño que facer. A mí topasme aquí prácticamente todos os días. Prácticamente a calquera hora. Sí que é certo que normalmente chego ás 9 da mañá, que é cando podo deixar o neno na guardería. Iso é o que ten a conciliación. Algo máis? Sí, claro, moito máis. Antes sei que me iba a decir que non me respondía no próximo pleno, porque non sabía, porque, vimos unha cousa que nos chamou un pouco a atención no que é a adxudicación de plazas de campamentos de verán. Hai 120 plazas e se adxudicaron 85. Non sei se iso supoño que terá algunha razón ou algunha explicación, pero nos gustaría escoitala. Señora Martínez. Non é que se adxudicaran menos, é que unidade familiar un código, é dicir, pode haber 2, 3 irmáns no mesmo código, por eso non se corresponde con 30 exactamente. Esa é a súa dúda? Que nos titulares é que sacan un listado de códigos. Poñen plazas adxudicadas, 85, reservas 43, cando hai 120 plazas que xa son menos das que había antes, porque antes había 132. Pero se son máis de unha persona en un código, terán que poñelo, digo eu. Porque eu se me quedo en reserva e vexo que non adxudicaron todas as plazas... Pero se xo pon nas bases, cantas plazas hai? Sí, claro, pon, pero es que se adxudican non o pon. É que cada persoa ten o sea, cada unidade familiar ten un código, o sea, é que non sei cal é o conflito. É facilísimo, señora Martínez. Que non leo as bases, sí, debe ser. Vostede colle a lista, se ve, iso está. E pon que hai... Estamos preguntando porque entendemos que teña que haber algunha explicación. Supoñemos que non deixarían a xente en reserva tendo todas as plazas sin adxudicar. É o que lle estábamos preguntando, vale?
No Parque de San Francisco hai uns ferros que quedaron ali ao aire que levan xa bastante tempo e están bastante peligrosos, xa nos avisaron varias veces de un elemento que se quitou e que, bueno, pois ali quedaron os ferros e que agora, pois, que hai máis xente, que hai máis afluencia, que rapaces van descalzos, deberían facer algo con eso porque está bastante peligroso. Vale. Están á vista. Ademais, peor que a vista, porque están medio enterrados na area e teño aquí unha foto, se a queres, despois enseño xa. E están bastante peligrosos. Hai un verquido aí no río da Chimpota, non sei se o viron ou teñen constancia del, pero está aí na Praia do Castillo. Deberían botar un ollo tamén por aí. Vale. Temos tamén pois moitas queixas de distintas asociacións que están vendo pois, como se lles complica a xestión das súas actividades, sobre todo pois pola falta de transparencia nos criterios que se lles aplican desde o goberno local. Así que o que lle preguntamos é pois, que criterios se están aplicando, se é que o poden facer públicos ou o saben, para decidir o uso de instalacións, adxudicacións e colaboracións coas asociacións. Pois mire, o uso de instalacións, calquer asociación do Concello pode solicitar o uso do espacio que queira, sempre que ese día este libre, evidentemente. Se hai máis dunha solicitude, pois dáse por orden de orden de chegada, de solicitude. A toda agora non se lle negou a ninguén o uso de ningunha instalación, a non ser iso, que o solicitaran para algún día que xa estaba ocupado. Pero o criterio é, se está libre, pódese usar. Si que se lle pide que danse as chaves, como se fixo sempre, pídeselle que abran e pechen sempre, que abran e que pechen eles, e que quede todo recollido, algo normal. Por orden de chegada, entón. Sí. Vale. Se piden o sitio e está libre, non hai problema. Vale. No pleno pasado preguntamos polas subvencións á agrupación de voluntarios de protección civil, que non saían como adxudicatarias nas subvencións concedidas pola Diputación, dixéronos que van en outra convocatoria. Esa outra convocatoria saleu onte a resolución e nós tampouco vimos a de Muros. Bueno, mire, a agrupación de protección civil vai precisamente o día 4, Sandra, pode ser, verdad? O día 4 de xullo vai a recoller material que lle dan desta vez. Dígolle exactamente o que é, a ver se eu creo que teño por aquí. Material que lle dá a Diputación? É o material que van a buscar a Estrada. A Estrada, a Xunta. O que se lle dá pola Diputación, pola subvención, perdón. Bueno, xa, pero non encontro agora mesmo. Non é a subvencións da Diputación. Non encontro agora mesmo as que dá a Xunta xa o sabemos. Pero bueno. Preguntábamos polas de Diputación, que nos dixeron que iban a outra línea de axudas. Aproveitamos tamén para felicitar aos membros da agrupación que este próximo sábado van a ser condecorados nun acto precisamente na Estrada. Agradecerlle sempre a súa desinteresada colaboración coa agrupación de protección civil. Un reconhecemento máis que merecido. Nos os acompañamos unha vez, algún deles, e creo que esta vez van 3, Javecho, Anxo e Ruibal, e queríamos aproveitar para darlle os parabéns. Equivocouse cos nomes. Non son Javecho, Anxo e Ruibal. Non. Os que sean, os 3 que sean ou os que sean. Son Javecho, Ruibal e Baona. Perdón? Javecho, Ruibal e máis Dani Baona. Dani se chama Anxo Daniel. Home, ninguén lle chama Anxo. Bueno, porque isto non o sabía, pero eu sí que o sabía. Vale, non me equivoquei cos nomes, señora alcaldesa. Non me equivoquei cos nomes. Sei perfectamente quenes son, sei o que fan e sei o que se lle vai, o recoñecemento que se lle vai facer. Na mesa de negociación celebrada 28 de maio, na que estaban presentes a señora alcaldesa e o concelleiro de personal, señor Lago, menciónase que a empresa que está a elaborar a RPT é Estelbus e non a Universidade de Santiago, como nos dixeron. Queríamos saber cando se contratou esa empresa, porque nós non vimos ningún decreto no que se procedera a esa contratación.
Pois fixo, cando se falou con ele? Bueno, non lle podo dar o dato exacto porque non o lembro, pero bueno, a empresa que se chamou para facela, para facela RPT, ainda non cobraron nada, porque ainda non está RPT elaborada. Vostedes tamén chamaron algúns dos que tampouco hai. Polo contrato. Vale. Pois, Na mesma mesa, pois hai unha frase que nos chamou moito a atención do señor Mario Martínez Lago, concelleiro de personal, que di que a partir de agora se dirixan ao seu nome todas as solicitudes de reclamacións de trienios. Señor Martínez, calquera solicitude que faga un traballador de recoñecemento de dereitos ou de calquera outra cuestión, non lla fai a vostede, falla ao Concello. Vale, outra cousa é que vostedes repartan os papeles como lles pareza, pero a quen se ten que dirixir é ao Concello, non a usted. Vale. Vostede, como outros que estivemos e outros que estarán, pois estamos de paso. O Concello é quen ten que dirimir esas cuestións. Unha persona que en ese momento lle corresponde. Vale. Es un ruego, unha pregunta, un tirón de orejas, o que é? Ruego, unha pregunta, un tirón de orejas. Que queres saber? É un rogo para que sepa que non é el. Sei nome, pero que non é el, e que poñer eso nunha acta, pois nos parece bastante grave. Rogar non rogou nada, Bueno, pois rogolle que o teña en conta para as próximas veces. Así é. Tamén, en esa mesma acta, hai un punto na orden do día que se titula Estudio das solicitudes presentadas en data 21 de maio de 2024 polo presidente do Comité de Empresa do Concello de Muros. Pois rogamos que nos remitan copia dese escrito, porque a contestación que lle dá a alcaldesa é que se recolla acta e nada, pois é o mismo. Vale. Entón, nos gustaría que se nos dera traslado de que foi o que pediu o presidente do Comité de Empresa. Vale. Tamén nos gustaría saber pois, cantas solicitudes se presentaron para o mercado na campaña Ben e Proba e con que praceiras falaron para poner en marcha esta campaña. O prazo se acabou. Bueno, estáse pechando o procedimento. Moi ben. Nada máis, moitas gracias. Señor Lago Álvarez. Gracias, alcaldesa. Creo que antes está a portavoz do Grupo Socialista. Queres que pregunte? Non. Sí, pregunta, mulleriña, A pregunta. ti? Si eu me... Ai, Dios mío, casi me dá non sei que cando se escoito. Mira, Manolo, yo te pregunto, yo puedo preguntárselo a la alcaldesa. As preguntas van dirigidas ao grupo de goberno. Vale. Señora González. Vale. Sale. Entón, si quere preguntar ao Yo- grupo de goberno, está Al en todo grupo o de seu gobierno dereito. no quiero preguntar. Ao señor Lago Álvarez podelle preguntar fora deste pleno. Después te pregunto fuera tomando un vino. Xa nos preguntamos na intimidade. Mira, Hombre, es verdad, é verdad, é verdad. es verdad. Deixemos este tipo de comentarios precisamente para Señor fora, por alcaldesa, favor. muy bonito. Bueno, con permiso da Señor presidencia. Lago Álvarez. Con permiso da presidencia. Acerca das preguntas contestadas. Primeiro de todos, me aporta usted unha factura con respecto á miña pregunta sobre os bancos de nitrilo. Eu lle rogo, comigo non. Comigo non. Porque eu xa digo papeliño collo así, por un lado, por outro e por outro. Eu preguntei por unha factura moi determinada. Non precisamente por unha factura de fecha 15 contabilizada en 15 de febreiro de 2024 e que foi emitida pola empresa en cuestión en 4 de febreiro de 2024. Preguntei por unha factura moi determinada. En todo caso, como non teño traballo, mañá mismo lle pido por escrito que me envíe a factura en cuestión. Bien. Si nos di exactamente que factura é, pois non hai problema, porque asegurolle que, é máis, dígolle, dende que nos chegamos os guantes que se compraron foron eses. Se hai algunha factura de guantes que non corresponda ca realidade, bueno, si pode haber guantes da Brigada de Obras que tamén
que tamén se utilizan a veces, pero dígame o número da factura porque se Ahora mismo colla non me alguén acordo do número da cos pés factura. na lama non vai ser a nosa. Están ustedes manexando 2.000 facturas ou 3.000 facturas ao ano, non me acordo do número de E máis todas. tamén. Non me saca ninguna, me saca o sono. Mire, continuo co seu permiso. Acerca das preguntas non contestadas do pleno anterior. Tal. Di o señor Lagoa de volver a preguntar sobre Espina del Fin, cal é a cantidade última pagada pola concesionaria? Sí, verdad, esa ainda estivemos buscando hoxe pola mañá e olvidouseme de poñela, ten razón. Voulle dar exactamente a resposta que me deron a min cando pedín esa documentación. Para conseguir eses números fainos falta unha labor de arqueoloxía administrativa tremenda. De todas formas, están buscando, porque son números anteriores de 5 anos para atrás. Entón, bueno, leva o seu tempo revisar no arquivo, porque xa sabe que a forma na que Espina Delfín pagaba era en parte en obras, era en obras, e logo a final de ano pois facíase un balance. Están buscando eses números, pero sí que é certo que fixo esa pregunta que quedou sin contestar e que ainda non lle teño os datos. Co seu permiso, continuo. Das preguntas non contestadas, rogo se entregue documentación relativa ao contrato da suministración de agua. Sigue faltando... É un rogo. O rogo non lle teño que contestar. O rogo aténdese. Mirarei o vídeo, pero non creo que fora precisamente un rogo. Bien. Aparece aquí, rogo se me entregue copia do contrato de asistencia técnica xurídica ca USC. Sigo sin ello. Copia do contrato do proxecto da obra saneamento de Trión. Quen foi o técnico, tal, a alcaldesa sinala que se contestará para o próximo mes. Mire, vamos a ver, de forma moi clara, moi expresa, acerca destos temas que volvo a rogalo, e lle digo que o 7 de xullo deste ano remata o ano de gracia. Remata o ano de gracia. Si antes das 3 da tarde desería, non teño no meu poder toda esa información, esta e a anterior que teño pendiente de que se me entregue, vou solicitar ao Consello de Contas solicitude de apremio ante o Concello de Muros do solicitado, sin renuncia diante do Consello de Transparencia a solicitar o trámite de culpa, tanto administrativa como penal, das persoas responsables, tanto políticas como administrativas, que puderan ser responsables da falla de transparencia ante as miñas solicitudes de información. E hasta aí me quedo, Acabouse o ano de gracia. Teño moi claro. Se me permite, continúo con unhas preguntas moi rápidas. Pregunta a señora alcaldesa. Se o luns 10 de xuño deste ano se desprazou a Coruña para facer xestión administrativas relacionadas co noso concello. O luns 10 de xullo. Espere que miro na axenda. Sí. Sí, bien. Segunda pregunta. Dentro desta xestión se estuvo a de comparecer diante da Inspección de Traballo por asuntos relacionados co Concello de Muros. Sí. Bien. Terceira pregunta. O asunto da comparecencia foi unha denuncia por acoso laboral contra un membro desta corporación? Non. Non. Bien. Seguro que non. Está grabado, Está grabadísimo. Seguro que non. Bien. Vale. Vexo as súas respostas. Espero desexo que as respostas en outro pleno sean debidamente contestadas. Bien. Volvo. Outra pregunta máis. Das contas do ano 2023, vexo que hai uns ingresos a favor do Concello por importe de 41.227 euros por plusvalía. Rogo me explique o porqué de estos cobros se a ordenanza de plusvalía non está en vigor desde agosto do ano 2022. E, por certo, co voto, se fai memoria, do seu grupo a favor. Por que se cobrou a plusvalía nese ano 2023? Ben, pois teño que revisar porque non lle podo contestar agora. Bien. Sétima pregunta, máis ou menos. Dos outros decretos vexo que reconoce a un empregado municipal, quen sea, a cobrar dietas por desplazamento a Santiago por mor de acudir a unha mutua de traballo. Razóns, supoño, de atención ou inspección, o que sea. O que non vin
nos decretos se tiño visto que se lle reconocera este tipo de dietas a ningún outro empleado municipal. Pagar esas dietas pareceme oportuno. O que se lle rogo é que se aplique o pagar esas dietas a todos e cada un dos empregados municipales que o demanden. Si hai para un, ten que haber para todos. Si o hai para un, si o demandan, pagar as dietas por desplazamentos. A todos os que o demandan. Nos decretos, estarán onde estén, pero nos decretos que eu teño no meu poder, non aparece, solamente aparece unha sola persona. A todos os que o piden, dánselle. Bien. Vou falar das bases de execución do orzamento municipal. Me vou a base 40. Bien, a base 40 do texto de bases de execución do orzamento municipal do Concello noso, que se refire a asignación aos grupos políticos, as bases están vixentes a día de hoxe, no seu artigo 4, apartado D, determinan que a contabilidade e xustificantes das asignacións pagadas deberán renderse ante o pleno da corporación anualmente no mes de marzo do exercicio seguinte, acompañado dunha memoria xustificativa. A conta deberá ser presentada a intervención municipal antes do 1 de febreiro do seguinte para emisión do informe de fiscalización, etc. Nos explica a todos por que non se dou cumprimento a este mandato expreso da corporación, por que non foron levados a pleno. Pois contestarelle para o próximo mes. Moi ben. Continúo co seu permiso. Número 9. E vou rematando. Me explica, me informa se o noso Concello, conforme a legislación vixente, enviou ao Consello de Contas de Galicia antes de 29 de febreiro a relación anual de convenios e contratos do ano 2023. Pois teño que revisar porque agora mesmo non llo podo asegurar. Bien. Continúo co seu permiso. Pregunto, se antes do 30 de abril deste ano, conforme a legislación de aplicación, polo Concello de Muros enviou ao Consello de Contas de Galicia a información relativa á estrutura do órgano de intervención e exercicio do control interno, acordo de gastos contrarios e reparos, acordos con misión de trámite de fiscalización previos e anomalías na xestión de ingresos, algo que obrigatoriamente hai que enviar antes do 30 de abril de cada exercicio. Pois o mesmo que na anterior. Revísollo e contéstolle no próximo pleno. Bien, vou acabando. As bases vixentes de execución do orzamento municipal do Concello de Muros contemplan na súa base número 97 que a intervención municipal elaborará trimestralmente a información de execución do presuposto e do movimento e situación de tesourería. Desta información darase conta ao pleno da corporación a través da presidencia na primeira sesión ordinaria que se celebra. Trimestralmente. Me explica por que isto non se está cumplindo? Pola falta de persoal. Bien. Directamente. Bien. Continúo co seu permiso. Hai unha persoa no Departamento de Facenda, a parte de interventor e tesoureiro. Bien, continúo e xa remato. Número 12. Sobre os reparos de intervención. As bases vixentes de execución do orzamento municipal do Concello de Muros contemplan na súa base número 101, apartado C, que di: mensualmente a intervención xeral elevará informe ao pleno de todas as resolucións adoptadas pola alcaldía contrarias aos reparos efectuados. Este informe atenderá únicamente a aspectos cometidos propios fiscalizadora, sin incluir cuestión de oportunidade ou conveniencia das actuacións que fiscalice. O contido deste apartado constituirá un punto independiente na orde do día do correspondente sesión plenaria. A presidencia poderá presentar ao pleno, normal e corriente, un informe justificativo da súa actuación. Visto o exposto, me explica por que isto non se está cumprindo. Pois polo mesmo, pola falta de persoal. Bien. Preguntei sobre o contrato. Obra de Trión, se define del fin, etc. Bien, noción e efecto de modificar según a Real Academia. Rematei, señor alcaldesa, moitas gracias. Ben, pois, se non hai máis preguntas nin rogos, damos por rematada a sesión. Atenderánse as preguntas no vindeiro pleno e os rogos en canto se poida. Bueno, pois boas festas de San Pedro para todos. Igualmente.